Señora conselleira, a verdade é que a pregunta que formula o señor Bugallo é unha pregunta concreta, pero é certo que os antecedentes que se formulan na interpelación da que traemos causa e imos falar dela agora mesmo é unha emenda á totalidade no que se ven a denominar as políticas sociais da Xunta de Galicia. Vostede concordará comigo, en primeiro lugar, que se examinamos os orzamentos públicos dende que chegou o supergoberno Feijó no ano 2009 ata agora, transcurridos máis de 5 anos, o recortes o 40% do orzamento global en termos nominais e reais do orzamento da Xunta de Galicia foi xustamente nas políticas sociais e fundamentalmente dúas, a política sanitaria e a política que ten que ver xustamente co ensino e coa universidade pública, cousas que, como ben sabe vostede, non son casualidade, son obxectivos claros de recortes por unha política que é instigada polo propio goberno Feijó. E nos explicamos. O argumentario oficial do Partido Popular en Galicia é que caen os ingresos como causa da crise e, por tanto, vostedes se ven obrigados a recortar. Cando saben, certamente, que eso é falso. Caen os ingresos porque vostedes deciden non intervir na política tributaria e, ademais, deciden incorporarnos nun ciclo económico contracíclico. É dicir, fan todo o contrario do que debería de facer, sobre todo, dende unha consellería como é o caso da súa. Pero é certo que o señor Bugallo, a pregunta que formula, que é ben acaída na metade deste exercicio político, pois xustamente cale a valoración que fai vostede respecto ás políticas de vivenda como responsable directa das mesmas. E o titular debería de ser que a vostede deberían retirar as competencias de vivenda por inacción das mesmas. Inacción en termos oficiosos e tamén inacción en termos formais, porque certo é, e o estamos dicindo dende hai máis de 2 anos, que efectivamente o recorte orzamentario tamén en política social no seu departamento onde que chegaron foi do 80%. Se cargaron, sí, señora conselleira, se cargaron prácticamente todos os programas que había desa herdanza maldita que era o bipartito. Pois eu vou aquí a defender a política e a herdanza maldita do bipartito, porque efectivamente vostedes se cargaron ese orzamento porque non creen na intervención pública para garantir un dereito fundamental e un dereito humano como é o acceso a unha vivenda digna. E isto non só son palabras, son feitos. O Estado español é o único Estado que en menos dun ano foi receptor, como coñece ou debe coñecer, de 2 sentenzas emanadas polo Tribunal de Xustiza Europeo que condenan a España por vulnerar os dereitos fundamentais no que atinxen a materia de vivenda. A primeira das sentenzas, que vostede lembrará ou debe lembrar e coñecer perfectamente, sinalaba xustamente que era absolutamente legal que nos artigos 695 e seguinte da Lei de Enxuizamento Civil non se permitiran causas de oposición a esas execucións hipotecarias. Ben, cal foi a reacción do Partido Popular, tamén do Partido Popular de Galicia, que votou xunto con eles, pois efectivamente incorporar algunha mudanza, pero manter o grosso das reivindicacións dos bancos do noso país. A segunda sentenza, como sabe vostede, recente tamén, e que foi obxecto de debate nesta mesma Cámara, como coñece perfectamente, di algo tan grave nun Estado democrático como que é ilegal que non se permita recurrir en apelación todas as derivadas, as resolucións derivadas xustamente de procedimentos de execución hipotecaria. Esta é a política de defensa dun dereito fundamental, humano fundamental, como é a que practica o Partido Popular tamén vostede no noso país, na nosa comunidade autónoma. Vostedes pola práctica atacan o autogoberno. O Ministerio de Vivenda non ten competencias para estas materias. Sin embargo, vostede fai inacción absoluta dunha materia que debería ser central xustamente no departamento que vostede lidera. Pero falábamos das sentenzas que se teñen dictado nese marco xurídico que nos obriga
no Tribunal de Xustiza Europeo que, bueno, están violentando dereitos fundamentais. Pois temos os datos recén publicados do Consello Xeral do Poder Judicial, no que a senda dende o ano 2009 de desafizamentos por causas hipotecarias e con un incremento máis que destacado no que atinxe aos alugueres vai increscendo ata chegar o exercicio 2014, no que temos un total de 1.705 lanzamentos no noso país, nada máis e nada menos, crecendo, señora consellera, que vostede algo está a facer mal. Algo está a facer mal e non nos veña a falar aquí, como xa fixo, pois recentemente que se acordaron que estaban en eleccións municipais e que teñen que lavar un pouco a cara e presentan un plan de vivenda fallido. Non hai política máis fallida, señora conselleira, que poñan un plan de realoxo en riba da mesa e que os resultados acaídos nos mesmos señan os que vostede mesma deu aquí. Lamentable. Eso é lamentable, sabendo perfectamente que todos os días, familias deste país son desafiuzadas. Pero é lamentable tamén, señora conselleira, ademais desta vulneración de dereitos fundamentais, ademais de que non fagan, por exemplo, como esas cousas tan malditas que fixo o goberno de Sirisa en canto chegou ao mesmo, que foi prohibir os desafiuzamentos, señora conselleira. Esa diferencia entre os gobernos que están co pobo ou os gobernos como o que, no que vostede está, que está contra o pobo. Esa é a grandísima diferencia, porque estamos en tempos de excepción e efectivamente estamos a falar de garantir un dereito fundamental porque vostedes incumplen ese dereito fundamental todos os días. Insisto, datos do Consello Xeral do Poder Judicial que non son da Alternativa Galega de Esquerda. Datos que deberían de facerlle repensar o que están a facer realmente mal por parte da súa consellería. Pero vai todo nun paquete, señora conselleira, porque, mire, política de rehabilitación neste país non hai. Política social de vivenda non hai. Vostede se cree que coa que está chovendo o seu departamento non debería estar fomentando vivenda pública no conxunto do país? Vostede cree que non? Non cree que sería ademais necesaria para sair deste ciclo maldito económico? Non cree que é necesario azuzar o gasto público xustamente en materia de dereitos fundamentais para sairmos de onde estamos? Pois para vostede semella que non. Eu lle poño de exemplo a súa xestión en materia de política de vivenda, que son as vivendas do Bertón, que non llevou contar o rosario de desagravios que poderíamos facer. Esa é a súa xestión, suspensa absoluta nesta materia. Pero a súa xestión tamén é atacar os dereitos fundamentais. Por exemplo, eu non son forofa do que fixo o goberno anterior, pero, home, algo é algo. É dicir, cargarse a renda de emancipación non era revolucionario, pero algo era algo. Cargáronse a renda de emancipación para persoas novas, fulminada. Cosas sustanciais que demostran que están gobernando como pobo, como foi ese artigo 35 incorporado ao Real Decreto 20/2012, no que vostedes, Galicia, aplica con carácter retroactivo a chamada subsidiación dos préstamos bancarios. E aí temos barrios enteiros, como o caso de Navia en Vigo, ou temos en Coruña, milleiros de persoas afectadas que xa tiveron que acudir aos tribunais, señora conselleira, porque vostedes estaban vulnerando a legislación vixente e xa con sentenzas na man, e aínda con sentenzas na man, vostedes siguen a incumplir. Esta é a súa política de vivenda. Sí, señora conselleira, a súa política de vivenda. Lea sentenzas que son efectivamente moi interesantes. E deixo para o final, no escaso tempo que me queda, pois falou vostede, claro, do Sareb, de ese favor que nos vai facer o Sareb por entregarnos o uso temporal de 50 vivendas. Señora conselleira, tiña que darlle vergoña decir isto neste hemiciclo. Este grupo parlamentar leva 2 anos presentando iniciativas para intentar paliar esa enorme estafa que foi Nova Galicia Banco a venda da mesma e esa enorme estafa que foi despois xustamente ceder as vivendas que nos roubaron os galegos e as galegas para seguir facendo negocio dende a Sareb e despois ademais vendéndoas a precios suculentos para que outros sigan a facer negocio. Pedimos en esta Cámara que puxeran a disposición desas vivendas que pertencían ás antigas caixas a favor
favor das persoas que as precisaban. E a súa votación permanente nesta Cámara foi non, non e non. E por qué? Porque a banca, a esa que vostedes atenden, lles dicían que por aí non pasaran. Igual que se negaron a atender algo tan elemental como incorporar con carácter retroactivo a posibilidade de que se da dación en pago. Non, e non o fan porque, como sabe vostede, saíron os dous grandes magnates das concentracións bancarias dicindo que eso era excesivo e que, como no caso do goberno de Andalucía, se poñían en xogo os intereses da banca. Esos aos que vostede representa. E falando de rehabilitación, señora conselleira, sería interesante que nos diga, por exemplo, en barrios importantes de titularidade pública nos que este país algo terá que dicir, que imos facer con eles. Dígolle, por exemplo, Recimil, e dígolle outros, porque supoño que vostede está aí para arranxar esas cuestións, ou está aquí de adorno, pagada con recursos públicos do noso país. Por tanto, resumo, señora conselleira, a súa política de vivenda é fallida, un auténtico fracaso.